Citigroup vai a comprar Tínere e os seus activos. O que dudo é que compre os seus compromisos. E, polo tanto, colócanos nunha situación difícil de xestionar. Pero hai que ter en conta algo. E é que a autopista do Atlántico, a autopista de peaxe, é unha infraestructura básica para o desenvolvemento de Galiza. E é unha infraestructura que os galegos e as galegas, a través do pago das nosas peaxes, temos pagado por partida doble. Con todo o que levamos pagado, temos pagado a autopista do Atlántico con creces. E sería bo lembrar en este momento que foi o Partido Popular quen propiciou un alongamento da concesión totalmente injustificado e injustificable. E que ese alongamento da concesión, e polo tanto a non recuperación da autopista, o non rescate da súa concesión, é o que facilita que agora a empresa concesionaria poda especular, poda traballar, poda proceder á venta deste activo importantísimo para Galiza. E, ademais, colocando en mans de difícil xestión, non só para o goberno galego, sino para o goberno do Estado. É dicir, que unha infraestructura básica para o noso desenvolvemento cada vez escapase máis do noso control de decisión. Vamos no camiño exactamente contrario do que deberíamos de ir. En Galiza existe unha infraestructura de construcción naval moi importante, con niveles de modernización e de equipamento moi interesantes e moi importante, que o asteleiro da antigua Astano en Fene, que están ociosos, que están paralizados. E, por outro lado, temos empresarios galegos que teñen conseguido un alto prestixio no ámbito europeo, que teñen empresas con capacidade de expansión e de internacionalización e, polo tanto, con posibilidades de creación de novos postos de traballo, dispostos a traballar. Polo tanto, o único que vamos a pedir e a nosa proposta será que nos deixen traballar. Que a nosa proposta, que irá dirixida a utilizar o asteleiro de Fene para a reparación e para a construción de buques civís, teña posibilidades. E, ademais, creemos que non hai ninguna lei, ninguna norma que impida, únicamente un acordo político no ámbito europeo, que creo que serán as circunstancias económicas máis que sustentadas e claras, como para desfacer se alguén o fixo en algún momento. Porque ninguén poderá negarse a que, sin recurrir a financiamento público, se podan crear entre 3.000 e 5.000 postos de traballo nun momento de crisis na que o paro, por desgracia, é a noticia que nos temos que almorzar todos os días. Que queremos parar dunha vez por todas a especulación financiera. Desexaríamos, como xa o dixemos no seu momento, que non se traslade ningún euro máis ao sistema financeiro mentras non haxa a seguridade da intervención pública para poder asegurar que se fondos e recursos van ir destinados á economía productiva e a economía das familias, é dicir, a proteger os intereses das maiorías sociais. E decimos isto porque nos estamos convencidos de que algúns que se rascan as vestiduras agora foron os creadores deste modelo. A min extraña moitísimo ver o señor Rajoy estos días queixarse da introdución na empresa española de determinado tipo de capital estranxeiro. Extrañame moitísimo ver o señor Rajoy preocupado por isto cando él e o seu partido foron os creadores da criatura, cando él e o seu partido foron os promotores do liberalismo a ultranza, da privatización das empresas públicas. Pero tampouco podemos estar de acordo con aqueles que, ante esta situación, o único que pretenden é xestionar o momento presente. Pensamos que é o momento para a valentía política, para dar un paso ao frente. E non vale concesionar a lei do mercado. O que hai que dar é o paso para convertir a lei do mercado
na lei da xente. E para pasar da economía de mercado pura á economía social de mercado, á economía da solidaridade.